Boas noites de novo, seguimos coas entrevistas en clave electoral e agora contamos co cabeza de lista de Alternativa Cidadá de Esquerdas, Carlos Portomeñe. Boas noites. Hola, boas noites. Benvido, antes vamos a falar un pouquiño dese programa para desgranalo, para ver que levan de cara ás eleccións municipais. Comezo preguntándolle por esa auditoría cidadá que piden para as contas do Concello. En que consiste? Ben, esa auditoría cidadá o que consiste en facer absolutamente transparentes as contas do Concello. Nos o que queremos é que se elabore unha auditoría na que participen todos os colectivos sociais implicados, desde os partidos hasta as asociacións veciñais, pero que se poñan ben claras cales son as contas dos Concello, cales foron os contratos, que empresas foron beneficiadas por estes contratos, que eses contratos ademais se fagan públicos na páxina web do Concello, e o que queremos é facer xustamente unha auditoría para que o control do gasto sexa efectivo nunha labor de goberno. Esa auditoría cidadá, de feito, é unha das reclamacións propias do que están sendo todas as plataformas cidadás ao longo de todo o Estado, é xustamente un punto de partida para empezar a cambiar o Concello desde dentro e facelo moito máis transparente e, desde logo, moito máis controlado pola propia cidadanía. En canto aos servizos do Concello, apostan, creo, por unha remunicipalización, non? Sí, bueno, a remunicipalización, a verdade é que agora mesmo casi parece a tendencia, o trending topic, non? Porque cando nos empezamos a falar de remunicipalización de servicios públicos, prácticamente, por decir, ninguén falaba desa remunicipalización. Afortunadamente, pois tamén vamos xenerando, digamos, hexemonía, ou polo menos no pensamento, non? Porque nós o que estamos dicindo é que o público está por enriba do privado, que o público é de todos, o privado é só de un, e polo tanto, ademais, se demostra en todos os estudios que hai que os servicios públicos son máis efectivos, son máis baratos, son máis eficaces e, ademais, de costan menos á cidadanía. Estamos falando de servicios como o ciclo completo da auga, que agora o que se fala dunha xestión directa, nós consideramos que a xestión que se está aplicando neste momento, o que se quere aplicar, é unha xestión indirecta, porque hai partes do ciclo completo da auga que están aínda privatizados ou máis de concesións de empresas privadas. Pero non estamos falando do transporte público, que ademais ahora mesmo está en fase de adjudicación de concurso, estamos falando do lixo e da recollida de lixo que caduca en 2017, estamos falando dunha visión clara do que é unha concepción puramente pública do que é o servicio á cidadanía, non? E ademais estamos falando de 46 servicios que foron privatizados nestes últimos anos polo actual goberno, polo goberno en funcións, e polo tanto nós o que falamos é claramente dunha remunicipalización destes servicios públicos. Tamén abogan no seu programa por un novo regulamento de participación cidadá, non? Evidentemente, o regulamento de participación cidadá mesmo formaba parte do acordo de goberno da anterior neste mesmo mandato polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego. Prácticamente todos os partidos pedimos un novo regulamento de participación cidadá, pero nós creemos que ese regulamento de participación cidadá debe partir dunha premisa básica, que é un concepto absolutamente claro e radical de democracia. Eso é un regulamento participativo desde o punto de vista de darlle protagonismo á cidadanía, e un regulamento que regule a participación, por exemplo, nos propios plenos das colectivos, das organizacións, é un regulamento que permita a discusión en pleno tamén das mocións que presenten os diferentes colectivos. Eu teño que dicir que desde fora do Concello presentamos decenas de mocións neste mandato e ningunha foi atendida porque o regulamento de participación cidadá permite que se escuden nel para excluir esa discusión no pleno. E, ademais, ese regulamento de participación cidadá ten que ser o que lle dé cabida xa e entrada ao que son os orzamentos participativos. Cando presentaron na rúa o seu programa electoral, fixo moita referencia a eses miles de lucenses que, por desgraza, chegan mal a fin de mes ou que xa nin chegan directamente. Elevan un plan para combater no seu programa a pobreza e a exclusión social. Que medidas contempla? Ben, nós partimos da existencia dun Lugo virtual e dun Lugo real. Para nós existe un Lugo virtual, que é o das macroobras que se fixeron nos últimos anos, pois o Mil con 10 millóns de euros, o Ponte Nova sobre o Miño, que nin ten entrada en Lugo,
de 30 millóns de euros, estamos falando dun polígono industrial das Gándaras Baleiro con 40 millóns de euros, nos o que decimos é de priorizar o gasto no que é as necesidades reais da xente, polo tanto do Lugo real. O Lugo real o que necesita é o equilibrio territorial dos barrios, o Lugo real necesita precisamente o que é garantizar que se pode chegar a fin de mes, que se poden, ademais, ter unha fiscalidade progresiva que permita que a xente que menos ingresa é a que menos paga e, sobre todo, que se faga un plan integral contra a pobreza e a exclusión social, porque, según o Instituto Galego de Estadística, e son os datos oficiais que utilizan as propias institucións, 17.000 lucenses están en risco directo de exclusión social e 47% non chegan ao final de mes. Nos o que estamos falando é de implicar a todos os axentes sociais desta cidade en un plan integral que diseñe perfectamente non só a política asistencial, que tamén non só esas axudas ás persoas que están no paro de larga duración, as persoas que non teñen ingresos ou que están directamente en risco de exclusión social, sino tamén un deseño dun modelo económico que permita tamén que podan ter un acceso ao traballo e que podan ter un acceso tamén á vivenda, por suposto. O paro preocupa moitísimo a cidadanía. Que medidas, xa sei que os concellos non teñen competencias en materia de emprego, pero que medidas se poden poñer en marcha? Nos decimos, eu digo sempre, que os concellos non teñen moitas competencias en emprego, pero, sin embargo, sí as teñen en desemprego. E, lamentablemente, neste concello, o modelo económico que se implantou nos últimos anos, o modelo de especulación inmobiliaria, foi o que nos conduxo a unhos efectos da crise dantescos que son os que nos levan a eses datos de exclusión social e de paro. Estamos falando dun plan xeral de ordenación municipal que todo o mundo pensa, ou a maioría da xente, que únicamente regula o que é o urbanismo. O plan xeral é o documento máis importante que se aplica nun concello e, ademais, regula o que é a actividade económica. E, polo tanto, ese modelo económico que levou a burbulla inmobiliaria é o que levou a que hoxe haxa desafiuzamentos, que haxa persoas que están empeñadas no pago da súa vivenda, que a xente que traballaba en construción se fora ao paro, que as empresas que dependían da propia construción tamén pecharan. E, polo tanto, o que hai que ir é a fonte primixenia do que é a crise e os efectos da crise. Por lo tanto, hai que cambiar o modelo económico nesta cidade. Hai que facer un modelo económico que, desde o Concello, en todas as asociacións transversais, en todas as áreas nas que se move, traballe para a cidadanía e non para os intereses duns poucos que levan enchéndose o peto nestes últimos anos nesta cidade e que teñen nome e apelidos. Esa economía productiva que era a que permitía que empresas no polígono do Ceao, no polígono das Gándaras, que a mediana empresa nesta cidade puidera invertir en postos de traballo, esas empresas foron invertir no ladrillo porque se xenerou esa bolsa especulativa que tiña varios axentes, eran os construtores, eran esas empresas que invertían, pero fundamentalmente eran os políticos que lles daban as licencias ou crearon as condicións para que eles puidesen especular co solo e creasen esta situación tan dramática que ahora viven os lucenses e as lucenses. Falaba agora de urbanismo. O Plan Xeral creo que leva no seu programa paralizalo cando menos nese 5% que está pendente, non? Evidentemente, nós tuvemos moito que ver na paralización deste Plan Xeral no que é ese 5%, vamos deixalo no 5%. Eu incluso cuestiono que sexa un 5% porque é moito máis do 5%. Pero nós tuvemos moito que ver na denuncia dos urbanizables como Fixós, como Bosende, como Bocamaos, que son urbanizables que xa varias veces foron informados negativamente pola Xunta de Galicia e que se amosou que eran ilegais. O Plan Xeral de Ordenación Municipal está recurrido pola Asociación do Parque Rosalía no Tribunal Superior de Xusticia de Galicia e, ademais dos 3 concelleiros de urbanismo que houve en Lugo, o señor Gómez Besteiro, o señor Liñares e a señora María Novo, teñen causas pendentes coa xustiza ou están sendo investigados polo tema do urbanismo. E, polo tanto, nós o que garantizamos é paralizar, cando menos, ese 5% que é inaceptable que se poda, non só inaceptable, é imposible que se poda aprobar porque é ilegal e non o puderon facer e non o van a poder facer. Pero, aparte de eso, o que falamos tamén é de abrir as portas do Concello en temas de urbanismo. Vamos a investigar e vamos a crear unha comisión para que se saiba como se xestou o Plan Xeral, que se fixo no Plan Xeral, quenes foron beneficiados no Plan Xeral e, polo tanto, nós o que reivindicamos é un urbanismo para esta cidade
volvo a insistir na importancia que ten con respecto á actividade económica, un urbanismo racional para facer un modelo de cidade racional e axustado ao que necesitamos, e fundamentalmente que xenere actividade económica, pero para a maioría social e non para os que nestes anos se foron lucrando con o urbanismo. Falaba ao principio tamén de impulsar un pouquiño aqueles barrios que están máis desfavorecidos e incluso esta fin de semana, se non me equivoco, presentaron un proxecto para o barrio da Ponte en concreto, non? Íamos presentalo este sábado, pero como se suspendeu a campaña electoral, ímos presentalo o sábado seguinte no IES a Ponte ás 8 da tarde. Ese plan integral que está perfectamente estruturado e deseñado contempla varias partes, non? Desde as infraestructuras, a recuperación do que é o urbanismo da cidade, da zona, propostas concretas incluso para a solución do tráfico na zona, do transporte público, da recuperación e dinamización, porque ademais lle chamamos plan integral de dinamización, que é o que pretende facer justamente con unha zona que ten un entorno privilexiado, pero que, por exemplo, non ten nin accesos. Estamos falando non que todo o mundo fala da Ponte de Romana, se fala da Ponte Nova sobre o Miño, pero que a Ponte Nova sobre o Miño, que conectaría coa cidade, non ten entrada na cidade, pero tampouco ten accesos peatonais nin en bicicleta. Os 3 accesos que hai, por exemplo, desde Magoi ou desde Fingoi ao que é o barrio da Ponte, un remata na volta da Viña, en plena vía, na Peña Estrada, outro baixa do que sería o novo auditorio na Ronda de Magoi, nunha escalinata totalmente abandonada e remata tamén na Nacional Sexta, e a conexión que podía ter, porque ademais a Ponte Nova está habilitada para paso peatonal, que está cegado porque non ten conexión coa cidade. Entonces, nós o que fixemos foi un plan absolutamente claro, digamos, un plan global do que necesitaría, incluindo a protección do camiño primitivo, o impulso do camiño primitivo, as vías tradicionais de conexión co barrio e, por exemplo, a rehabilitación do que é todas as vivendas tradicionais da zona, non? É recuperar un barrio como que foi coa importancia que tivo sempre, pero o mismo que decimos para o barrio da Ponte, o decimos para o barrio Feijóo, o decimos para Albeiros e o decimos para o Sagrado Corazón. A nós non nos parece de recibo que despois de tantos anos e de ter pasado as vacas gordas con tantos cartos que se ingresaron e sobre todo o que decía antes, coa política especulativa do ladrillo, con todos os cartos que entraron no Concello, con os orzamentos que ten Lugo, que non son justamente para sentirse, son para sentirse orgullosos polos cartos que manexa frente a outras cidades, por exemplo, como Ferrol, ou mesmo como Santiago. Non é de recibo que hai barrios nesta cidade desfavorecidos e que parecen, sinceramente, que non pasaron por eles os anos e que estamos nos anos 50 ou nos anos 60. Hai que patealos, hai que velos e ver o que sufren os cidadáns e as cidadas vivindo nestes barrios. E, polo tanto, nós non falamos de poñer parches, nós non falamos de que o barrio da Ponte se soluciona simplemente co transporte público. Nós o que falamos é de plans integrais que son estudios dos técnicos municipais, dos axentes sociais, da propia cidadanía, e aí xoga un papel moi importante os orzamentos participativos tamén, porque quen mellor que os habitantes do propio barrio para priorizar ou decir cales son as prioridades de gasto do Concello de inversión no seu barrio. Non temos tempo para máis. Moitísimas gracias, Carlos Portomeño, por vir esta noite a Telelugo. Moitísimas gracias pola vosa invitación. E, como non, moitísimas grazas a vostedes por seguirnos nestas noites electorais. Aínda nos queda unha entrevista que será a Santiago Fernández Rocha, o cabeza de lista en Lugo por Lugo Novo, así que non se a perdan. Boas noites.